A novela titúlase Cadeas e se cadra unha das decisións máis claras que tiven desde o comezo, non? Porque Cadeas por dúas razóns. Por un lado, porque formalmente podría chegar a conceptuarse como varias historias encadeadas, nun todo, historias, incluso relatos ou pequenas novelas encadeadas, algunhas con leilos falsos ou aparentes ou pistas falsas, non? É dicir, é o que engancha a trama, desde o inicio ao final, eses selos, non? Das cadeas, e desde outro punto de vista, porque en todas teñen que ver, as historias que se contan dentro do total da novela teñen que ver con historias de dominación ou sumisión, non? A novela comeza cunha cita de Jose Garrison que di que nada é máis grato o espírito do home que o poder da dominación, non? Unha das sombras que ten o ser humano. Entón, desde ese punto de vista, todas as historias que se contan no total da novela, pois, de alguna maneira ou outra, pois, é a dominación desde o punto de vista da colonial, pois hai historias que se conta a guerra de Marrocos ou a de Sidi Ifni, hai historias que teñen que ver coa dominación entre as relacións de parella, hai algunhas incluso de dominación cultural ou lingüística, un relato que se titula, ou un relato, unha parte da novela que se titula Os madrileños, non? Con esa fascinación que tiñamos, polo menos, ou tiñan os mozos da miña idade, de finais dos anos, digo, cando éramos adolescentes, os anos 80, chegando case aos 90, non? De cando chegan os veraneantes madrileños, e vías cousas moi raras, como o mundo xiraba, cambiaba ao teu redor para ser anfitrión, e como os códigos de conduta dos teus propios pais ou dos teus familiares mudaban para equipararse, sobre todo lingüísticamente, o que facían eses veraneantes, non? Con todos os matices, non? O de dominación. É unha historia que está centrada, basicamente, durante o século XX, percorre o casi de cacho para cribo o século XX galego, pero podía ser o século XX de calquera outro país ou nación, porque o século XX é un século dos máis horrorosos que presenciou a humanidade con relacións de dominación e sumisión, guerras, esclavitude, aínda nos nosos días, e esa era un pouco a idea, non? Pois eu creo que pode ter, ainda que sexa o mellor un pouco vanidoso dicilo, dúas niveis, dous niveis de lectura, non? Que alguén poida contentarse, non? Por medio, con ler unhas historias que poden falar deso, desde unha historia que ten que ver na guerra de Cuba ata unha historia de adolescencia, de iniciación adolescente de con veraneantes, son historias distintas, a quen queira facer unha lectura máis en profundidade e acabe construindo a novela, non? Que seguindo un pouco que son as claves que conectan unha historia con outra ata o todo, non? Se cadra eso, sexa, por eso dicía que me parece pouco que son pouco desligables fondo e forma, que es que eso, e a fin de contas, eso é a definición de novela moitas veces, é contar historia, é dicir, e dunha maneira determinada, non? Entón, se cadra, desde a miña modesta opinión, é o que pode chamar máis.